A Pobra do Caramiñal dá un paso histórico para definir o futuro da súa fachada marítima. O Concello anunciou a proposta gañadora do concurso Beiras da Caramiña, que marcará a planificación estratégica e sostible deste tramo da vila. A Pobra do Caramiñal comeza a dar pasos para reformar a súa fachada marítima coa proposta gañadora do concurso de ideas titulada Beiras da Caramiña. O proxecto, desenvolto en colaboración coa Fundación Ría, o Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia e co financiamento da Fundación MOP, busca conciliar patrimonio, espazo público e actividade productiva, mantendo a identidade da vila sen renunciar á súa transformación. É unha oportunidade moi importante para a Pobra do Caramiñal porque o que queremos facer desde o Concello é plantexar o que son as bases do futuro urbanismo da Pobra. Entón, ese concurso responde precisamente a esa necesidade, non? De querer que o Concello pois, urbanísticamente creza de forma racional. O xurado destacou a capacidade da proposta de integrar o tecido urbano existente e planificar a intervención de maneira viable e progresiva. Entre 15 candidaturas, o equipo de María Fandiño e Landlab obtivo a máxima puntuación, recibindo un premio de 20.000 euros e a adxudicación para redactar o plan director da fachada marítima. Hai que recalcar que non se trata únicamente dun proxecto gañador, é, digamos, que tamén un plan director. O sea, isto quer decir que non se vai a levar a cabo tal e como está aí. Vai haber, pois, probablemente modificacións dependendo das necesidades pois, que ten o Concello ou incluso se poden coller ideas pois, que non aparecen en ese proxecto, non? O concurso contou coa participación de múltiples administracións e entidades, garantindo así que a planificación sexa técnica, legal e institucionalmente viable. O proxecto, valorado en 25 millóns de euros, cubrirá dende a Ponte de San Antonio ata a estación de autobuses, integrando mobilidade, espazo público, infraestrutura verde e azul e actividade portuaria. Está valorado, en principio, nuns 25 millóns de euros. O sea, é unha cantidade moi notable que, evidentemente, o Concello, por suposto, non pode afrontar de ninguna maneira. Hai que recurrir a outras administracións. Aquí están implicadas outro tipo de administracións, como son portos ou mesmo a AXI, non? Entonces, bueno, pódese buscar colaboración con estas administracións, tanto do Estado como a autonómica. Beiras da Caramiña representa unha visión estratégica para a Pobra do Caramiñal, unha intervención flexible e sostible que permitirá orientar o crecemento futuro da fachada marítima, reforzando a conexión entre a vila e o mar.